Hai hoxe mesmo unha semana comunicaronme ao morce de Xosé Neira Vilas, Pepe Neira, como lle chamábamos os amigos. Sorprendeume a nova, certamente. Que non se sorprende ante chegar á morte? Dicían os clásicos que ven silandeira e que golpea con igual pé os palacios dos reis que as choupanan os pobres. A morte igualanos a todos. Ando descansa, o pó quente dos camiños faz-me andar muito depressa. Magoa-me as areias e não falta sequer uma brocha espetar-me assim nos pés. Levanto-me com a noite fechada, às 2 ou 3 da manhã, para ir com a algada. Dar a primeira lava e juntar as feixas. Deseo estar constantemente cerca de la lumbre. Molinos cubiertos por el agua, andadurías de nieves y lobos. Los brazos son como ganchos para colgar harapos, sabañones, heridas, calambres en los dedos. O lo que siento cuando estoy en Monte Pingano, atareció viendo pente la lluvia una fantasma borrinosa en cada árbol. Es una varella que fan de fan y fun con les gossos, us led y les gemón. No, les enfants son tristes. Nous jouons, nous pouvons ramasser les poussées, nous rions même, mais nous sommes tristes. I was born and grew up in a little village, but now I feel it small and raw. Qualcuno non capirà e l'altro chiamerà al pazzo. Ich mit der Kapitän, der im Krieg war und nach seiner Heimkehr alles aufgeschrieben. Se eu fixese un libro, nin falar, o gallá que non me atope en o caderno. Daríame vergoña, e non é para menos, porque nel devolvo todo o que sinto. Moi pouca xente o fai. Todos abren o peteiro para dúas cousas, para dicir a verdade ou para arredarse dela. Tengo así. Na aldea, todo seguía máis ou menos igual. Comendo caldo, tofando na terra, remendando roupa, batendo os dentes co frío e dándolle coitelo a un quino, máis ou menos cebado, cando aparecían as xeadas do San Martiño. Van alá moitos anos, pero sigo vendo, cos ollos de por dentro, o Antoniño, fillo de solteira, mendicante, a fama e a tristura niñaban nas súas azulas. Non tivo escola, vivía de morillóns, tarrelos, abruños, siropatos, amoras. Vivía, é un decir do que cadraba. Un día viu unha porta aberta. Os moradores da casa andaban no agro. Antoniño entrou, abriu a artesa, de tampa corredía. Colleu un anaco de broa e púsose a comer sentado nas lousas da cociña. Alí o atoparon e deronlle unha tolena. Soupose na aldea e o Antoniño non voltou a sair da casupa, onde moraba coa súa nai. Sentía medo e vergoña, anguria e carrase, non falaba. Sempre vos leva no corazón. E o que desexo é que sigades guardando nos vosos corazóns e na nosa memoria, na vosa memoria, a Xosé Neira Vilas e a súa muller Anixa Miranda. Que te fuches.